veciños, veciñas, amigas e amigos de Castro e Carballedo, benvidas. É unha honra para min estar hoxe aquí dando este pregón. Estou nerviosa, Nerviosa e emocionada porque estou na casa, e iso sempre dá un chisco máis de presión de querer estar á altura da miña xente. E teño que recoñecer que me custou moitísimo, máis que nunca, escribir este pregón, porque quería facelo ben, así que a ver que tal. E moita alegría ver a tanta xente querida, e moita emoción porque moitos de vós, e Castro, e a feira de Castro, e a carne de Castro, formades parte da miña historia, dos meus recordos. E tedes moito que ver con que eu sexa a persoa que son hoxe. Estou moi ilusionada porque penso que non podía representar mellor a esta festa que me identifica 100%, por varios motivos. O primeiro, son festeira. Desde que nacín, non hai festa, feira ou romaría do Concello de Carballedo que non pisara eu co meu avó Gilberto. A de vermús con sifón, carne, pulpo, a de pitiños, plantas, árbores, coellos, a de queixo, pan, empanadas, rosquillas, bailes, foliadas, bandas, orquestras, gaiteiros, coitelos, cestas, viño, mel, se esquetemos de todo nesta comarca. Como me gusta a festa e como me gusta a feira. Son tamén feiranta, recoñezo. Xa de pequecha, cando meu pai ás feiras a vender chourizos e o viño, eu quería ir de azafata, secretaria, do que fora. Pero que en realidad eu quería era ir fedellar de posto en posto e pillar o que puidera. E iso quedoume dentro. Cada vez que me chegan os horarios de traballo, cruzo os dedos para que me toque librar algún día de feira, festa ou romaría. Porque penso que as festas e as feiras non só poñen en valor os nosos produtos, que tamén e que é moi necesario, pero o que máis me gusta das festas é que nos unen, que nos converten outra vez en tribu, en comunidade, que nos misturan, que nos convidan a compartir e a celebrar. Así naceu a tradición da carne ao caldeiro, feirantes, transportistas de aquí e da Colá, que ían polo camiño de Santiago adiante, de feira en feira, de mercado en mercado, vendendo, comprando, intercambiando o que había. Un pouco de bacallau, un pouco de polvo, carne do gando que enfermaba ou que se lastimaba, era máis costoso devolvelo a casa, unto daqui, aceite e pementón de alá, unha pota grande e listo, todo aí dentro, o lume lento, con paciencia, compartindo comida, espazo e tempo. Tempo, o tempo que parece que xa non temos, o tempo que tanto necesitamos e que na feira aparece. Por iso me gusta tanto, porque temos tempo para mirarnos e compartir. Compartir a nosa comida, o noso viño, a nosa música, os nosos bailes, as nosas historias na nosa lingua. Sen ideoloxías, sen razas, sen xéneros, sen idades, compartindo orgullosas, aprendendo uns dos outros. Vivan as festas! E o segundo motivo para estar hoxe aquí é que tamén me encanta a carne. Así que son festeira, feiranta, de bo dente, teño todo, vamos. Pecho os ollos e aínda podo cheirar a carne que facía a miña avoa Plácida. E a verdade é que hoxe cheira bastante parecido. O segredo, como dicía ela, auga da fonte, carne boa daqui, un pouco de unto, leña e tempo. Como a carne o caldeiro desta festa. E mentres, nos a compartir. E xa que falo da miña avoa, non me quero esquecer nun día como a hoxe de todas as mulleres agrarias da zona, que son o sostén maioritario do sector. E pese a seguir estando en condicións inferiores aos homes, seguen loitando día a día porque non desaparezan moitas actividades agrícolas, non só para sustentar as súas familias, senón tamén para que o día de mañá as súas fillas e fillos, se non queren, non teñan que marchar a buscar o pan fora. Grazas, grazas a todas, nais, aboas, bisaboas, tataratataratataraboas,
grazas tamén á Asociación de Veciñas e Veciños Bugaíño de Castro por convidarme e por facer esta festa e manter viva a tradición. Grazas ao Concello de Carballedo, á Deputación de Lugo e a todas e todos os que colaborastes dun xeito ou outro para que hoxe esteamos aquí. Viva a festa da Carno Caldeiro, viva Castro, viva Carballedo e a comer.